Pois todo preparado para a derradeira proba do programa na que está en xogo un fermoso bote por unha aínda máis fermosa intención, como é de axudar a Stop Accidentes Galicia, unha asociación que leva máis de 25 anos traballando polas vítimas dos accidentes de tráfico e pola que van loitar dúas espelidas concursantes como son Laura e Aitana, que chegaron ao chanzo número 5, o máis alto deste plató, para levar o bote. Para intentalo polo menos. Bueno, intentalo seguro, pero... Eu con chegar aquí xa estou contentísima. Eu xa me sinto gañadora. Esa é boa cousa, pero oye, xa que estamos, a ver se sacamos Home, a sí, home, xa que estamos. O gallá. Sobre todo aí por a fundación que O tamén a fundación merecio. Sí, eso Así é que nós así. vamos a xogar pensando neles. Exacto. Boa cousa, o fin merecio é tamén a cifra que temos no bote. Imos xogar por 4.500 euros. Fermosa cifra que nos gustaría repartir e dedicar a esos fins solidarios, especialmente nestas datas de Nadal. Terán que acertar 5 preguntas en 60 segundos. Os temas son os que ides ver a continuación. Serán preguntas sobre reis, gastronomía, beléns, lotaría e un de xaneiro. Minuto por diante, concentración, sorte e a por todas. Rapazas, preparadas? Pois veña. Tempo, reis. Quen foi o primeiro rei de España que pronunciou pola tele o discurso de Noiteboa? Juan Carlos. Sí, Juan Carlos I. Correcto. Gastronomía. En que capital da Lombardía italiana naceu o panetone? Pisa. Non é correcto. Beléns. En que vila ourensá bañada polo río Támega podes visitar o Belén da Viruca? Carballiño. Paramos. Non empezamos mal, empezamos cun acerto. Fáltanos dar con esa capital da Lombardía. E agora veremos se esa vila ourensá bañada polo río Támega é a que dicíades vos que era? Carballiño. Carballiño. Tempo, non é correcto. Lotería, nome da administración de lotarías que máis décimos vende de toda España. La Doña Manolita. Manolita. Doña Manolita. Non é correcto. Un de xaneiro. Que xornal comeza a publicarse en Londres o 1 de xaneiro de 1788? De Times. The Times. Paramos. Vexo vos ben, non? Bueno, Mira, aí temos as acertadas e as falladas. Estamos solo con ese reis do comezo, pero igual non estamos tan lonxe do resto. É que de non saber se The Times é a resposta correcta e de lo saber de contado. Atentas. Tempo, é correcto. Gastronomía, en que capital da Lombardía italiana naceu o panetone? Milán. Milán é correcto. Belén, en que vila ourensá bañada polo río Támega podes Chinzo visitar de Limia. o Belén da Viruca? Non é correcto. Lotería, nome da administración de loterías... La La Bruja. De que? Negra. Negra. Na Bruja Negra non é La Bruja correcto. de- Belén, en que vila ourensá bañada polo río Támega podes visitar o Belén de Viruca? Viruca. Non, paramos. Atentas, rapaces, porque quedan 2 segundos. Acabades de dar... Non, nada. Pero acabades de dar unha resposta que, se é correcta, só vos quedaría dar con esa administración da lotería que é a que máis vende en toda España. Pois veña, quedan 2 segundos a ver o que dan de sí. Atentas. E tempo, non é correcto. Lotaría. La Bruja de La Bruja de Santiago. A Bruxa de Santiago non é correcto. Acabouse o tempo. Ata aquí. Oye, pero moi ben, Moi ben, Laura e Aitana. De toda a semana fostes as que máis acertos conseguiron, que non son poucos. Só vos faltou a Bruxa d'Or, a Bruxa d'Ouro, a Bruxa d'Or. Douro, é verdad. Unha administración que está en Lleida, que tamén é moi mítica, aparte de Doña Eu Manolita. sabía que era la Bruja de algo. Iades ben. Pero aí quedamos. E logo, Que a vila ourensá rabia. bañada polo Támega, onde se pode ver o Belén da Viruca, é en Berín. Berín. Berín, a igrexa Decimos parroquial Xinzo, Carballiño. de Viloria. Andaba despreto, Así é todo, por ese bo papel que acabades de facer, hai unha boa recompensa para unha mellor causa. Para Stop Accidentes Galicia van a parar eses 1.000 euros de premio. Así que noraboa. Parabéns ás dúas. Mañá ainda temos máis cartiños no bote. Seguiremos repartindo e xogando causas solidarias. 3.500 euros con Laura, con Aitana, con Bernardo, con Rocío, con Mandallo, con Villazala, con Elena, con Xoán, cos Franquis e tamén cos da casa. A que vos agardamos no próximo Atrápame. Ata festa.